Pasaron a disposición xudicial os 8 detidos esta fin de semana nun operativo contra o tráfico de drogas con conexións en Arousa, no que se incautaron uns 400 kilos de cocaína. Entre os implicados arrestados nas provincias de Pontevedra e Ourense encóntrase un veciño de Vilagarcía de orixe colombiana. Que tal, saudos? Todos os detidos foron trasladados hoxe ao xulgado de instrucción número 1 de Vilagarcía, onde compareceron ante o xuiz. En menos dun minuto ampliamos, antes imos cos titulares. A Policía Nacional continúa coa investigación para dar cos autores do atraco unha gasolineira de Ribeira. Un empregado recibiu un tiro na perna. Os gandeiros da Serra do Barbanza denuncian o incremento dos ataques do lobo a reses. Demandan a toma de medidas por parte da Xunta. Investígase a morte dunha anciá interna no xeriátrico de Ribadumia. O xulgado número 3 de Cambados está a levar o caso para esclarecer se se puido tratar dun homicidio imprudente. Visita da presidenta da Deputación de Pontevedra os traballos de rehabilitación das casas modernistas da illa. Concello e organismo provincial investiron nestas obras 2,6 millóns de euros. O Museo Valle Inclán amplía os seus fondos con obxectos persoais do escritor. Foron cedidos pola familia en concepto de depósito. Novo golpe das forzas de seguridade do Estado ao narcotráfico. Polo de agora hai 8 persoas detidas. Hoxe pasaron todas elas a disposición xudicial nos xulgados de Vilagarcía. No operativo desenvolto ao longo desta pasada fin de semana incautáronse 400 kilos de cocaína. 8 persoas detidas nas provincias de Ourense e Pontevedra e 400 kilos de cocaína intervidos nun novo golpe das forzas de seguridade ao narcotráfico. A droga que entrou polo porto de Leixoes en Oporto foi enviada a Galicia. Fontes consultadas sospeitan que a orixe sexa colombiana. O dispositivo que está coordinado dende o xulgado de instrucción número 1 de Vilagarcía, dende onde se decretou o segredo de sumario, e tampouco se desbota a posibilidade de que se produzan máis arrestos nas vindeiras horas. Esta operación parece que foi posible a colaboración entre as forzas de seguridade de Portugal, España e Colombia, polo que se cree que a droga poida ser de procedencia do país sudamericano. Polo de agora, aínda se descoñecen máis datos e os arrestados permanecen custodiados en diferentes comisarías da Policía Nacional. Dende a subdelegación do Goberno non desbotan a posibilidade de que se produzan máis arrestos nas vindeiras horas. Roubo nunha gasolineira de Ribeira. O suceso producíase na madrugada do sábado cando dous encarapuchados se fixeron coa caixa registradora do establecemento. No transcurso dos feitos deixaron ferido o empregado dun disparo na perna. Esta gasolineira, Agro do Forno, situada en Salmón, na parroquia ribeirense de Oleiros, foi un dos últimos brancos dos cacos. O suceso producíase esta pasada fin de semana, na madrugada do sábado. Segundo indicaron fontes da propia investigación, dous encapuchados, portando unha escopeta de cartuchos, fixéronse coa caixa registradora, non sen antes pegarlle un tiro nunha perna ao empregado do establecemento, que saíu a atendelos pensando que se trataba dun cliente. Foi o propio traballador, unha vez que os atracadores emprenderon a fuxida, o encargado de dar o aviso 112. A consecuencia do disparo, o mozo tivo que ser trasladado ao Hospital da Barbanza e posteriormente ao Clínico de Santiago, onde evoluciona favorablemente, a pesar da gravidade da ferida. A Policía Nacional investiga agora, coa axuda das cámaras de seguridade, coas que conta a instalación, a posible autoría dos feitos. A policía ten xa claras sospeitas de quen puido cometer este acto delictivo, e todo apunta a que se trata de vellos coñecidos das forzas da orde. Investígase tamén o roubo da moto que foi empregada no atraco, cuxa denuncia foi presentada tamén na comisaría. E a Policía Nacional investiga as posibles causas da morte dun indixente de 46 anos cuxo cadáver aparecía na mañá do sábado na praia ribeirense do Touro. Segundo informaron fontes policiais, o home, identificado como Erigio Davila Pereiras, era natural de Vigo e levaba varios días mendigando por diversas rúas da cidade. Unha persoa que camiñaba polo lugar foi a que deu a voz de alarma ao atopar o corpo no areal. A tal lugar achegáronse rapidamente varios equipos de emerxencias, entre eles Policía Nacional e tamén Policía Local, unha ambulancia do 061 e persoal do PAC de Ribeira que se encargou de confirmar o seu falecemento. Pro levantamento do cadáver foi necesaria a presenza do titular do xulgado de primeira instancia e instrucción número 1 de Ribeira e do equipo forense. Todo apunta ao afogamento como causa máis probable da súa morte, aínda que haberá que agardar o resultado da autopsia.
E tras 4 noites a intemperie, Juan Rodríguez Camaño era localizado con vida este sábado nunha finca do lugar de Oía. Foi un membro do operativo de busca despregado na zona dende o pasado martes o que atopou a este veciño de Esteiro. O home de 60 anos foi trasladado ao Centro de Saúde de Muros e posteriormente ao Hospital Clínico de Santiago, dado o delicado estado de saúde que presentaba. Ademais de estar desorientado, presentaba síntomas de hipotermia, posto que estaba descalzo e sen roupa de abrigo. O operativo de busca acabou desta volta cun final feliz grazas á participación de numerosos equipos de emerxencia e a colaboración veciñal que foi clave para dar co desaparecido. Máis cousas, os gandeiros da Serra do Barbanza reclaman implicación da Administración Autonómica para loitar contra os ataques do lobo. Nas últimas semanas, numerosas reses apareceron mortas ou malferidas polo ataque deste animal. Os gandeiros do Barbanza reclaman medidas drásticas para combater os ataques do lobo. O incremento da presenza deste animal na Serra do Barbanza derivou en constantes perdas pros gandeiros, chegando moitos a darse de baixa ante a imposibilidade de manter as explotacións. Hai uns peches delimitados para cojando, que fixo a Xunta no seu momento, para cojando estea pastando neses peches. Neses peches nós temos que coidar o gando, temos que seguir alimentando, hai que comprar rolos de palla, e os que botar, hai que ter o que hai que ter. Eso costa cartos. Hoxe manter unha vaca costa moitos cartos. E se ao final do ano non lle somos capaces de sacar unha cría, isto é inviable total. Ante esta situación, as distintas asociacións de gandeiros iniciaron unha campaña de recollida de sinaturas, instando ás Consellerías de Medio Rural e de Medio Ambiente a artellar un sistema de batidas que axude a reducir a poboación de lobos na serra. Estamos pedindolle a Administración que se nos solicite un sistema de batidas, non digo acabar con eles, pero sí queríamos facer unha falsa de quitar un tanto por cen para que nós podamos seguir tendo animales, e eles que sigan co seu gusto, pero realmente nós non podemos perder máis dun 80% das nosas crías porque isto non sería viable. Ademais de acabar con aproximadamente o 80% da cría nas últimas semanas, os ataques do lobo non se limitaron ao gando, senón que chegaron tamén a ferir e matar a cans de caza. E estes días de atrás, incluso, pois non só atacou a gando vacún ou cabalar, senón que atacou a perros de cazadores. Algúns foron mordidos, outros foron comidos. Denuncian ademais a pasividade das administracións con respecto á denegación das axudas cando se produce a perda de algún animal. Que son excusas y excusas y excusas para no pagar. Que nosotros no lo queremos que nos paguen, lo que queremos mantener lo que tenemos ya nosotros, que ya lo tuvimos que comprar antes. Entonces, si ellos no nos ayudan a comprarlo, que tampouco nos ayuden a acabar con ello. De non tomar medidas, os gandeiros vaticinan o fin da actividade na Serra do Barbanza, co consecuente abandono do monte e a perda do seu valor económico. Investígase a morte dunha anciá interna no xeriátrico de Ribadumia. O xulgado número 3 de Cambados está a levar o caso para esclarecer se se puido tratar dun homicidio imprudente. O xulgado de Cambados acaba de abrir unha investigación para esclarecer se no finamento dunha interna da residencia de maiores de Ribadumia se produciu un homicidio imprudente. O 10 de agosto de 2017 a muller caeu da súa cama. A enfermeira de garda e 2 coidadores volveron a deitala. Unhas 4 horas despois atoparon a manchada de vómito polo que foi derivada ao Hospital do Salnés, onde os equipos sanitarios nada puideron facer por salvala. A familia da afinada interpuxo unha denuncia por homicidio imprudente e o xulgado decretou o inicio das dilixencias que deron comezo este venres coas declaracións da directora do centro e o persoal que atendeu a muller aquela noite. Dende a empresa Geriatros encargada da xestión da residencia afirman que cumpriron o protocolo asistencial. O abogado da familia sinala que tan só había unha enfermeira e 2 xericultores para os 150 residentes que había na residencia naquel momento. Os 3 traballadores do centro recoñecen que tras a caída pasaron unha vez por hora ata 7 da mañá pola habitación da muller e que esta dormía tranquilamente. A muller faleceu 4 días despois do seu ingreso no Hospital do Salnés, onde ingresou clínicamente morta. Debido ás circunstancias, o xulgado autorizou a autopsia que concluiu que a causa do falecemento foi unha hemorraxia, polo que a familia cree que se produxo un homicidio imprudente. As queixas polas longas listas de espera para acudir á consulta e a necesidade de establecer unha cota máxima de pacientes por enfermeiro que reclama o SATSE, súmase agora o descontento popular de algúns pacientes que acoden con regularidade á sanidade galega. Imosles falar agora do caso dunha muller de Arousa que logo da súa experiencia persoal denuncia o desmantelamento do servizo de saúde. Y yo soy votante del señor Feijóo a día de hoy,
porque a mí me importa 3 pimientos de lo que aquel o el otro. Yo soy del señor Feijóo, lo digo en todo, por eso protesto, y va por él. Si tiene que hacer recortes, que los haga de otros sitios, nunca de sanidad. Mari Carmen asistiu esta fin de semana ao Hospital do Salnés por unha caída con unha dor bastante forte nas costelas. Despois de ser atendida polo médico correspondente, segundo as súas palabras, este non lle soubo asegurar se existía unha fisura ou considerar que iso quen llo podería confirmar era outro especialista que non había no centro durante a fin de semana. Unha situación que, segundo denuncia, se suma a que o luns... Pilar, yo a primera vista no te veo ni rotura. A ver, la fisura es más difícil de ver, te la tiene que ver un radiólogo. Dije yo, ¿y por qué no me la mira el radiólogo? Dice, ¿por qué no hay? Dije yo, luego la gente el sábado y el domingo no se pone malo. A súa médica de cabeceira aínda non recibirá o informe da súa doenza para proceder ao seu tratamento. El lunes en la consulta del médico tendrá los resultados. Llego aquí, a mi doctora, una doctora buenísima, entonces llega aquí y no tenía nada en el ordenador. Llamó allá y se puso en contacto con una persona que yo no sé quién era, estaba escuchando, y ella le dijo de que durante la mañana tendría respuesta de mi radiografía. Sí, porque yo no voy a mandar a mi paciente para casa sin saber si tiene costillas rotas o no las tiene. Ademais, Mari Carmen recoñece como usuaria habitual do Centro de Saúde de San Roque en Vilagarcía que existe unha sobrecarga de traballo para os profesionais que cada día traballan nel. O que non é normal é que se nos queiran ir os médicos para Portugal porque non están ben, porque está saturado, vas agora á planta onde eu estou, 2 doctoras para tanto paciente. Eso non pode consentirse. A pesar do denunciado, esta muller recoñece que a sanidade non debería ser un tema de cores políticas, senón que é un dereito dos cidadáns moi necesario e fundamental para o desenrolo diario de moitos, polo que pide unha maior conciencia e vontade política para que o sistema funcione correctamente. As queixas polas longas listas de espera para acudir a unha consulta ou a necesidade de establecer unha cota máxima de pacientes por enfermeiro, hai que sumar agora tamén o descontento popular de algúns pacientes que acoden con regularidade á sanidade galega. Imosles falar agora do caso dunha veciña de Arousa que logo da súa experiencia vivida no Sergas denuncia o desmantelamento do servizo. Unha biblioteca municipal, un club de xubilados e un centro sociocultural aberto aos diferentes colectivos do concello. Estes son os usos que a illa ten proxectados para as casas de Godai, Dona Tomasa e Campaneiro, máis coñecidas como as casas modernistas da Rúa Marqués de Bradomín. Hoxe é un día histórico para o pobo da Illa de Arousa. Non é un proxecto que levamos perseguindo moitísimos anos, loitando nos anteriores grupos de goberno e actual por esta realidade. O custo da rehabilitación que o alcalde cualificou como a obra do século para a illa ascende aos 2,6 millóns de euros. A gran maioría das achegas proceden dos diferentes plans da Deputación de Pontevedra, 1,5 millón de euros do plan de reequilibrio e preto d'1 millón de 3 anualidades do plan Concellos, contías que permitirán completar un espazo de 13.500 metros cadrados para uso institucional e sociocultural. Pois isto vai a ser unha grande revolución para a illa da Arousa, unha grande revolución que vai a cambiar todo este entorno, pero sobre todo vai a cambiar a vida das veciñas e veciños da illa da Arousa, que van a ter máis dotacións, máis equipamentos, van a recuperar espacios verdes como xardíns que voltarán a ser da xente. A recuperación destas vivendas é un proxecto no que levan anos traballando os equipos de goberno que pasaron polo concello, porén o elevado custo dificultou que se levara a cabo. Temos que recuperar todo aquelo que outras xeracións foron deixando e que son a pegada de todas os nosos e as nosas ancestros no territorio. O espazo resultante será completamente accesible e peonil. Os traballos contan cun prazo de execución de 12 meses. Avanzan os traballos de rehabilitación das casas modernistas da Illa de Arousa. Concello e Deputación de Pontevedra investiron nesta obra 2,6 millóns de euros que permitirán que as vivendas antigas acollan diferentes usos sociais. Pero o alcalde insular trátase da obra do século que ven completar o espazo de 13.500 metros cadrados para a cidadanía no que xa estaba a casa do Concello e tamén o auditorio. E o auditorio do Grove vai a ser unha realidade sí ou sí,
lle pese a quen lle pese e o queira parar quen o queira parar. Eu xa sei que hai outros grupos políticos que estarían encantados de que o Auditorio do Grove non fora unha realidade, porque estamos nese momento que en lugar de pensar na xente, nas veciñas e nos veciños, pensamos en como podemos facer dano aos equipos de goberno, pero se equivocan, non teñen nada que facer. O Auditorio do Grove se vai facer e non vai haber absolutamente ningún problema. Na súa visita á illa, Carmela Silva tamén reafirmou o seu compromiso coa construción doutro equipamento nun concello do Salnés. A presidenta provincial quixo despexar calquera dúbida sobre o futuro do Auditorio Pro Grove, despois de que a Xunta rexeitara o expediente de contratación dos traballos e o concello tivera que empezar os trámites dende cero. Silva asegurou que será unha realidade. O goberno de Lousame sacou adiante cos votos a favor do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista a adxudicación do Servizo de Axuda no Fogar, na modalidade de dependencia, por un importe duns 455.000 euros. Tanto os concelleiros do Bloque Nacionalista Galego como do Partido da Terra non asistiron á sesión. A firma elixida para desempeñar esta función é a empresa Sanamede SL, que xa prestou este servizo ao longo do pasado ano. Neste caso, o período de vixencia do contrato será de 2 anos. Por outra banda, no pleno tamén se aprobaba, esta vez por unanimidade de todos os edís presentes, unha modificación decreto para a realización de varias obras contempladas no préstamo provincial do Postplus 2018. Estes cartos investiránse en 2 proxectos de obras. O primeiro no acondicionamento dun vial en Cernande, en Tállara, por valor duns 81.000 euros. E o segundo na pavimentación de varios camiños en Aldarís e na mellora dos accesos a San Xusto, por un importe de preto dos 65.000 euros. Na sesión tamén se aprobou a adhesión do Concello ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía, unha iniciativa de ámbito europeo que desenvolve a Xunta de Galicia e a FEGAM. E o BNG de Outes denuncia unha serie de verteduras no lugar do Freixo. Reclaman que se acometan as obras necesarias para avanzar cara a un saneamento integral que garanta a calidade das augas da ría. Creemos que non hai investimento suficiente no saneamento e, por tanto, non hai investimento suficiente nin interés a día de hoxe en salvar a produción do marisqueo desta ría. Hai que facer saneamento integral, hai que facer un mantemento das depuradoras que levan anos funcionando e non se actuou nunca máis sobre elas, e temos que coidar unha riqueza extraordinaria que temos nesta nosa comarca e da que dependen o futuro de moitas familias desta comarca. Segundo o BNG, a situación está lonxe de solucionarse, posto que estiman que tan só na Ribeira do Freixo hai entre 10 e 20 sumidoiros contaminantes que verten directamente á ría. Por esta razón, xa levan desenvolvidas outras accións encamiñadas a rexenerar a ría, como a presentación dunha emenda en decembro do pasado ano aos orzamentos da Xunta para destinar 1 millón de euros para o saneamento. Por outra banda, os nacionalistas aproveitaron esta comparecencia para reclamar a Portos de Galicia a retirada dos barcos vellos e abandonados que permanecen dende hai máis de 2 meses na pendente próxima a Lonxa. O Museo Valle Inclán da Pobra vende aumentar a súa colección de fondos. Isto é posible grazas ao depósito de obxetos persoais do autor realizado polos seus propios familiares. Os visitantes que a partir de agora se acheguen ata o Museo Valle Inclán da Pobra poderán afondar non só na obra, senón tamén na vida do ilustre escritor. Todo eso axuda a conformarnos unha idea máis aproximada de quen era Valle Inclán e, bueno, eu sempre a vou configurando cada vez que escoito aquí, a verdade, me axuda a coñecer mellor esa figura que tuvo tanta relación con o noso pobo e que ten ese renome internacional. O seu neto, Joaquín del Valle Inclán, vende ceder unha serie de obxetos persoais ao centro para a súa exposición e conservación. É moi importante que as institucións públicas e as entidades asociativas e privadas fomentemos este tipo de actos de generosidade, de actos de responsabilidade, que eses legados que temos de moi diferentes tipos de creadores, o cal non sempre é fácil, poidan estar, non se destrúan, non se perdan, que poidan estar ao dispor dos especialistas, do público en xeral. Quen tuvera os 20 objetos de Rosalía de Castro? Ou de Curros? Bueno, pois témolos de Valle Inclán, pois gracias a xenerosidade de Xaquín del Valle Inclán.
Entre os obxectos depositados destacan, por exemplo, diverso vestiario, as máscaras que Valle trouxo da súa viaxe a México, un mesmo o baleirado anatómico da man do escritor, realizado por Francisco Asorei tralo seu falecemento. Coa incorporación dos novos fondos, o Museo Pobrense continúa a avanzar na especialización do centro, como un dos principais referentes á hora de coñecer e divulgar a figura de Valle. Un reforzo importante, moi importante, primeiro para contribuir á especialización cada vez máis da nosa Casa Museo, da Pobra do Caramiñal, e por outro lado porque é un estímulo para seguir traballando e sobre todo un estímulo para seguir captando novos públicos. Os públicos teñen, perdón pola expresión, fetiches novos, fago a parada, fetiches novos, porque somos conscientes que as pezas e os materiais originais que pertenceron aos domicilios dos nosos grandes das artes, das letras, en este caso, non sempre son doados de ter en entidades públicas para exposición e para disfrute público e para estudio público. Seguimos con máis cousas. Portos de Galicia desembarcou hoxe na súa cita anual no Salón Náutico de Düsseldorf. Trátase dunha importante oportunidade para a oferta náutica galega, profundizando na promoción nos países bálticos e do norte de Europa. Alí o ente autonómico aproveitará para desenvolver unha densa axenda de encontros. Conquistar o mercado náutico dos países bálticos e do norte de Europa é o obxectivo ambicioso que se marca Portos de Galicia. O ente autonómico desembarcou hoxe a oferta galega no Salón Náutico de Düsseldorf. Estamos falando de Alemania, estamos falando de Polonia, de Estonia, de Letonia, de Lituania, tamén, por suposto, Finlandia, Suecia, Dinamarca. Creemos que é un mercado que empeza a configurarse como estratégico para Galicia, seguir a mesma folla de ruta en canto a estrategia que puxemos en marcha no Arco Atlántico nos últimos 6 anos, e desde ese punto de vista temos previstas unha densa axenda de encontros con asociacións, con clubes e con empresas que son referente no mundo da náutica desta parte de Europa. O Salón Alemán configúrase como un escaparate excepcional para a náutica galega, non só polo seu tamaño, tamén pola variedade da súa oferta. Estamos falando dun salón que é 17 veces o Salón da Rochelle e 7 veces o Salón de París, para falar da magnitud deste salón, donde se dan posibilidades de negocio que van moito máis alá da náutica nun sentido clásico, porque, por exemplo, tamén actividades propostas como o charter e como outras modalidades de ocio náutico se dan cita aquí. Ademais das xestións propias que ten programadas Portos de Galicia, tanto este ente como a Axencia de Turismo de Galicia arrouparán en Alemaña a media dúcia de empresas náuticas galegas que levan ata o salón a súa oferta promocional. Os populares de Vilagarcía amósanse interesados polo proxecto Compostela 2021 ideado polo despacho de arquitectos Sánchez Agustino. Candidato dos populares á alcaldía da cidade e o seu director de campaña quixeron coñecer máis detalles desta iniciativa que tenta abrir Vilagarcía ao mar. Alfonso Gallego entende que con propostas como esta a vila podría converterse nun referente turístico do norte de España. A través dunha moción presentada para o seu debate na vindeira sesión plenaria, o Partido Socialista de Ribeira solicita que coa máxima urxencia posible se aprobe en pleno a nova ordenanza de inclusión social, a que se inclúa, segundo eles, a creación, composición e réxime de funcionamento do Consello Local de Inclusión Social. O sector comercial en Vilagarcía vai a máis. A xerencia de urbanismo do Concello vai se reunir o vindeiro mércores para analizar máis dunha quincena de solicitudes de apertura. Agas posibles excepcións, toda apunta a que os proxectos contarán co visto bo de Rabella. A maioría das solicitudes correspóndense con tendas de vestir, fogar ou de alimentación. O pequeno comercio dá por rematada a campaña de Nadal. Durante as últimas semanas, os colectivos de comerciantes das diferentes localidades da nosa contorno impulsaron diferentes actividades, concursos e sorteos cos que conseguiron incentivar as compras nos establecementos adheridos. Agora, coas rebaixas en marcha, estudan xa diferentes iniciativas para o Día dos Namorados e os días do Pai e da Nai.
O San Martín de Vilaxán xa respira tranquilo. Unha doazón de 25.000 euros do empresario Ramiro Carregal salva da situación de bancarrota na que se atopaba e garante así a súa supervivencia. Hai só 3 meses que a nova directiva tomou as rendas do San Martín para atoparse coa difícil situación económica. Unha débeda de máis de 25.000 euros, máis do 50% do seu orzamento anual. Tras realizar diferentes actividades para recadar fondos, os xestores pediron ao alcalde Alberto Varela que mediara para conseguirlles unha reunión co presidente do grupo Frinsa, coñecido tamén por colaborar con entidades sociais, culturais e tamén deportivas. Segundo explican dende o San Martín, tras coñecer a situación do club, Ramiro Carregal realizou o donativo de 25.000 euros que permite a entidade rematar coas súas débedas. Onte, o club quixo agradecer a axuda ao empresario unha pequena homenaxe no partido de Liga que os enfrontaba o Atlético Cuntis. Carregal realizou o saque de honra rodeado polos 8 equipos de base e o senior do San Martín. Muchísimas gracias. Interceptados no porto de Marín 12 contedores con droga. Vemos os detalles en cuestión de minutos xa no tempo do Pontevedra.